Boa tarde, comezo Galicia Noticias. Xa de cheo na primavera é momento de empezar a actuar contra a vespa velutina. Esta é a época do ano na que as raíñas empezan a construción dos niños. Por iso, recoméndase trampear agora para poder capturar cantas máis raíñas sexa posible e deste xeito reducir considerablemente a presenza desta vespa. Si ponemos un par de trampas cerca de nuestra casa, en nuestro jardín, pues lo que conseguiremos será reducir un gran número de velutinas. Estas vamos a capturar muchísimas que estén de paso y todas las que se quieran asentar cerca de la trampa. A manufactura artesanal de instrumentos vive un momento de esplendor en Galicia. Temos uns 90 obradoiros en funcionamento. A aprobación esta semana dun novo título de FP especializado na construción de instrumentos ven cubrir unha bella demanda do sector. Un fito que celebran esta fin de semana no encontro da Asociación Galega de Construcción de Instrumentos Musicais en Vigo. Clientes de Asia, das Américas, de toda Europa. Dentro das miñas posibilidades trato de usar madeiras autóctonas, uso moito arce, cereixeira ou nogueira. Bueu ensalza esta fin de semana o xa coñecidísimo, grazas a eles, todo hai que dicilo, millo corvo, unha especie que case se perde, Andrea. Sí, efectivamente, esta é unha festa de interese turístico en Galicia que ten como obxectivo a recuperación do millo corvo, unha variedade que está prácticamente extinta aquí na comarca do Morrazo. Aquí en Meiro, durante estas xornadas, organizan todo tipo de actividades ao redor deste produto. Ben, comezamos nas estradas. Un home de 62 anos perdeu a vida despois de sufrir un accidente de tráfico esta mesma mañá no concello de San Cibrao das Viñas, na provincia de Ourense. O sinistro, unha saída de vía, tivo lugar na estrada que vai a Allariz, o seu paso pola parroquia de Noalla. Ao parecer puido perder o control do vehículo e emborcou nunha glorieta. No lugar do accidente, os equipos de intervención comprobaron que a vítima era o único ocupante do vehículo e que se atopaba atrapada no interior. Os servizos sanitarios só puideron confirmar o seu falecemento. A Audiencia Provincial da Coruña exonera de culpa penal o Colexio Fogar de Carballo pola morte dun alumno de 14 anos ocorrida no 2021 no encoro da Fervenza de Mazaricos. Sucederá durante unhas actividades extraescolares de fin de curso. Os maxistrados rexeitaron que se investiguen o director do centro e os responsables da excursión. Avalan así a tese da Fiscalía que di que existen indicios de responsabilidade da empresa que coordinaba as actividades. O mal estado da histórica ponte de Furelos e Melide preocupa na vila. Os técnicos detectaron un dano estrutural visible, especialmente nun dos piares. Acaban de remitir un informe a Patrimonio para que actúe o antes posible e repare as fendas desta ponte de orixe medieval, un paso obrigatorio dos peregrinos que fan o camiño. Hai un par de anos nesta ponte medieval sobre o río Furelos o seu paso por Melide fixeronse traballos de rehabilitación. Foron actuacións na parte superior, pero non se realizaron obras na zona baixa. Agora, desde o Museo da Terra de Melide expresan a súa preocupación polo alarmante estado estrutural desta histórica ponte cunha importante deterioración nun dos seus piares. Na parte inferior está a chamar a socalcos, desde que eu teño acordo nunca se actuou e as pedras están movidas, a base está perfectamente sufrindo a acción da agua, por lo tanto o peligro, sobre todo na parte izquierda, no primeiro arco, está bastante deficiente. A ponte xa sufriu danos nos anos 70, pero dende entón non se volveu facer ningún tipo de restauración ata hai 2 anos. Esta ponte xa sufreu unha caída no ano 79. Xa o mesmo museo nos comezos xa fixeron unha reclamación, nos tempos de Xamo Solamos caera un parte do muro e restaurouse. É unha ponte que desde aquela non se volveu a restaurar. Hai 2 semanas remitiron a Patrimonio un informe técnico cos danos detectados pedindo a urxente reparación ante a deterioración que presenta a estrutura. A resposta que agardamos é a actuación e a restauración da base. Trátase a máis dunha ponte emblemática do Camiño de Santiago pola que pasan a diario centos de peregrinos e visitantes. Estamos na época do ano idónea para conter a expansión da velutina tan perigosa para outros insectos e tamén para as persoas. Os especialistas aconsellan poñer trampas nos xardíns particulares. Os artefactos de fabricación caseira resultan tan eficaces como os comerciais.
A primavera é a época do ano en que as raíñas empezan o ciclo de vida coa construción dos niños, así que estamos no mellor momento para poder controlar a expansión da velutina. Cazando cantas máis raíñas mellor. Un niño pode dar ata 20.000 individuos nunha tempada. Si ponemos un par de trampas cerca de nuestra casa, en nuestro jardín, pues lo que conseguiremos será reducir un gran número de velutinas. Estas vamos a capturar muchísimas que estén de paso y todas las que se quieran asentar cerca de la trampa. Por eso decimos que la trampa colocada, bien colocada, después hablaremos de cómo colocarlas y qué echarles. La trampa bien colocada nos va a mantener limpio un radio de 150 metros. Di que con este trampeo conseguiron que en Narón haxa unha cuarta parte de niños que noutros concellos e que as trampas caseiras son tan eficaces como as que se venden. Dos botellas iguales o una pequeña y una grande, ¿no? Entonces, a una le cortamos la parte superior como si fuese como podéis ver, ¿eh? A la otra le hacemos un corte en X y le incorporamos, ya está. Por este agujero va a salir el aroma que tanto las atrae, van a caer dentro y la vamos a capturar. Dentro metemos un atrayente. Hemos ensayado muchísimas cosas, pero lo que mejor va, más económico y más eficaz es el coger medio litro de agua, la templamos y le añadimos 200 gramos de azúcar y 5 gramos de levadura fresca de pan. Eso empieza a hacer una reacción química al momento. Una vez que remesiemos, hace una reacción química que expande un olor que para ellas es tremendamente atractivo. Débense colocar en árbores con flor, sobre todo en plantas de orixe asiática como as camelias, en un lugar onde dé o sol. E de seguido iremos ata Cospeito, onde esta fin de semana ten o seu punto de encontro o mundo do agro. Nuns minutos aquí no Galicia Noticias. E imos agora dar o noso particular repaso pola xeografía do país a través das cámaras que vostedes mesmos poden consultar na web g24.gal. Imos comezar na fronteira con Portugal, en Tui, onde hoxe celebran o San Telmo con ceos case despexados e 13 graus de temperatura máxima. E seguimos moi preto da fronteira, pero na provincia de Ourense, imaxe do Castelo de Monterrei, Verín ergueuse hoxe anubrado e con temperaturas baixísimas que roldaban os 6 graus, pero han alcanzar os 11 por volta das 3 da tarde. Imos á capital, despois da fin de semana a afluencia de visitantes en Santiago non destende, tan só irá a máis, así está agora mesmo a Praza da Quintana con 11 graus de temperatura. Por certo, co chan mollado porque hai nada, chovía con moitísima forza. E volvemos á provincia do Entruido, pero neste caso a cidade de Ourense, que estes días é protagonista pola gran oscilación térmica que hai entre o día e a noite. Agora teñen 11 graus, e na imaxe estamos vendo a Pontevella. E para temperaturas baixas a estas horas, a montaña no Cebreiro hoxe non van subir dos 5 graus. Estamos a mediados de abril. Por certo que non hai neve á vista polo de agora. A pesar do frío, é o tempo propio da primavera, unha época perfecta para aboar o terreo. Cada vez máis afeccionados á horta ou ao xardín interésanse pola vermicultura, un proceso totalmente natural que consiste en criar miñocas e deixalas comer e defecar. Aliméntanse de calquera materia orgánica como os restos de alimentos e transfórmana nun dos mellores fertilizantes ecolóxicos para as plantas, o humus de miñoca. O que ven é unha gandeiría de miñocas, o que se chama vermicultura. A empresa é pioneira en Galicia en desfacerse de refugallos orgánicos alimentando miñocas que o converten en humus, un dos mellores fertilizantes ecolóxicos para a horta e xardín. Pero sobre todo, o máis importante é a nivel probiótico. O humus de lombriz poderíamos comparalo con un kéfir para as plantas. Quen di esterco, di bagazo, algas, restos de podas, comen calquera material orgánico. El proceso de humificación lo hacen bacterias, microorganismos. Cuanto más tiempo le dejemos, más humificado está. Nosotros lo dejamos 9 meses a un año. Con 23 anos de vida, a empresa constata un aumento de consultas na clientela interesada na vermicultura. E queren ir un paso máis alá. Digamos que un composteiro, pois aí estás descompoñendo a materia orgánica, pero cando lle introduces as lombrices, estás axudando a que o proceso se acelere e teña mellor calidade. Teñen que botar de todo. O máis importante é que o fagan pouco a pouco, pozos de café. As miñocas lles encanta.
Ao facer o propio fertilizante sabendo do que está feito, súmase ecoloxía, reciclaxe de residuos e resultados. Producción da propia horta ou incluso de flores, de frutales, sexa mellor, teña máis produción, de maior calidade. O comercio en liña fai que miles de descendentes das primeiras miñocas ourensás que criaron colonicen actualmente moitas hortas e xardíns galegos e foráneos. Ben, cambiamos totalmente de asunto. Hai case 30 anos en Bueu, na provincia de Pontevedra, decidiron poñer en valor e recuperar unha curiosa especie de millo, millo corvo, que si se utilizaba tradicionalmente hai moitos anos. Fixeron dese millo famoso pola súa peculiar cor negra e esta fin de semana pódese degustar na festa do millo corvo. Andrea. Efectivamente, nestas xornadas aquí en Meiro podemos degustar todo tipo de produtos que están elaborados a base desta variedade de millo corvo, e todo é gracias aos veciños. Estamos precisamente coa presidenta da Asociación Cultural de Meiro. Contanos, que ofrecedes aquí estes días? Pois nestas xornadas o que ofrecemos, ademais de actividades, actuacións e demais, pois o fuerte o tema gastronómico, platos feitos con millo corvo, que como supestes viñestes alí tamén a moer no muiño, como moemos no muiño de pedra, de agua. E nada, pois hoxe o que estamos degustando todos os platos, que as empanadas, os ovos fritidos con pan de millo, os chourizos e logo tamén temos a cerveza con millo corvo para darlle un trago, para rematar a xornada. E contanos, Victoria, cal é o obxectivo desta festa? É a recuperación desa variedade, non? Que está un pouco perdida, digamos. Si, así é. Levamos desde o ano 1997 recuperando e posta en valor deste millo, do millo corvo. E desde entonces, pois, o que facemos é cultivámolo e logo, pois, facemos a festa, este encontro de degustación do millo corvo. Digamos que o culmin final de todo o traballo, de todo o ano. É importante tamén, o ano pasado, 25 aniversario, celebrouse esta festa en Bueu, pero este ano volvedes ás orixes, aquí ao rural, a Meiro, non? Así é. Estamos aquí na aldea porque é onde temos que estar tamén, non? Porque ademais é aquí onde naceu todo, medran aquí o millo corvo, temos os nos hórreos e temos preto pois os muiños do Canudo, é onde o vamos a moer. Así que, por supuesto, estamos aquí na aldea e moi orgullosos de botar tanto tempo conservando esta variedade de millo. Moi ben, pois moitas grazas. Xa vedes que o que ofrece esta festa do millo corvo, tamén degustación gastronómica e tamén exaltación do patrimonio inmaterial. Andrea, e a primeira festa vitivinícola da denominación de orixe Rías Baixas celebrase esta fin de semana en Vedra, moi preto de Santiago. É a exaltación do viño da Ulla, a última subzona que se incorporou á denominación e a única na provincia da Coruña. Con máis de 4 décadas, esta festa segue sendo un escaparate para promocionar e degustar un produto importante para a economía desta zona da ribeira do río Ulla, próxima a Santiago. O verdadeiro protagonista da festa é o viño. Temos as 13 adegas participantes que na mostra, cada un na súa casetiña, podemos probar varios viños e, ademais, todos da denominación de orixe Rías Baixas, subzona da ribeira da Ulla, uns viños moi ricos, moi especiales, e todos con cada un con matices distintos, así que a probar cantos máis mellor, pero con sentidiño. As bodegas poñen á venda 10.000 botellas de diferentes variedades, aunque predomina o albariño. O albariño Gundián, que é a nosa marca estrella, o noso viño estrella da casa, é un albariño 100%, e logo despois temos tamén un viño que é Mencía, daqui da zona, é un espumoso, somos a única bodega aquí que temos viño espumoso elaborado por nós. E logo despois temos un viño tamén criado sobre lías. Unhas xornadas técnicas precederon a esta fin de semana de festa, pero tamén aquí hai ocasión para que un público menos profesional participe en degustacións e catas comentadas. Imos a cantar o viño máis sinxelo que fago, que é Caralludo, é un albariño 100%, cunha elaboración sinxela. E despois imos a catar Mar de Envero, que tamén é un albariño, todo uva da zona do Ulla, pero este ten unha peculiaridade, que ten unha crianza sobre lías. As lías son as levaduras que despois de facer a fermentación morren e eu deixoas en contacto co viño para que ao descompoñerse parte dos compostos que forman a pared celular da levadura entren a formar parte do viño, facendo un viño máis complexo.
Na última vendima colleitáronse máis de 3 millóns de kilos de uva, superando o ano anterior. A entrada na denominación de orixe o ano 2000 marcou un antes e un despois. Foi un orgullo e un éxito desde ese ano, desde o ano 2000, crecendo, medrando, facendo unha produción máis grande, pero sobre todo máis controlada, de maior calidade e que teña unha repercusión como algo especial e propio. Isto desde fai 10 anos para aquí aumentou moitísimo e, bueno, agora parece que está empezando a ralentizarse, pero, bueno, nestes últimos anos sí que medrou moito. A subzona do Ulla é unha das subzonas menos afamadas das Rías Baixas, pero cada vez vai collendo máis popularidade porque van recoñecendo máis os viños desta zona. Destas horas, tras o pregón, estánse a entregar os premios da 8ª cata concurso. E mentres Vigo acolle esta fin de semana o encontro da Asociación Galega de Construción de Instrumentos Musicais. En Galicia funcionan agora mesmo alrededor de 90 obradoiros. Dende o propio sector aseguran que a lutería galega está vivindo un momento de auxe. José Catoira é un dos luthiers que participa neste encontro organizado por Labra, a Asociación Galega de Fabricantes de Instrumentos. A súa traxectoria é un exemplo da internacionalización do sector. Empezou como luthier en Ribadavia en 1999. Agora mesmo traballa nun par de violinos fabricados con madeira de nogueira que van para o seu obradoiro de Cremona, en Italia, o lugar de maior prestixio na construción de instrumentos de música antiga. De Cremona é un centro de lutería mundial e veñen comerciantes e clientes de Asia, das Américas, de toda Europa. Xuntamos ali, normalmente o que é a última semana de setembro, que é a Feira de Mundo Música, e ali se traballa, se entregan encargas, se reciben encargas, se enseña o produto e se traballa desde ali. É un sitio moi bon para internacionalizar, Cremona. Lorena Reinaldo, especialista na construción de arpa céltica, tamén aposta polas madeiras autóctonas na construción dos seus instrumentos, unha tendencia cada vez máis estendida na lutería galega. Trato de usar madeiras do país, a poder ser, que é máis complicado sempre, porque, bueno, controlar os procesos de secado e todo, pero, bueno, dentro das miñas posibilidades trato de usar madeiras autóctonas, uso moito arce, cereixeira ou nogueira. O encontro celébrase na Escola de Artes e Oficios de Vigo, que foi centro de formación non regrada para moitos dos luthiers en activo. A aprobación esta semana dun novo título de FP especializado na construcción de instrumentos ven a cubrir unha vella demanda do sector. Pois valorámoslo moi positivamente porque moitos de nós, ou penso que a maior parte, somos luthieres que nos quixemos formar como luthieres pero non viñamos dunha tradición de lutería. Entón, moitos de nós vimos no seu momento na tesitura de ter que formarnos e a veces é moi complicado atopar unha escola na que poder obter esa formación. En Galicia hai agora mesmo alrededor de 90 obradoiros de lutería, un oficio que, segundo din desde o propio sector, está a vivir un momento de efervescencia. E imos agora ata Cospeito, na provincia de Lugo. Ali celebras estes días a mostra Exposición de Muimenta. É unha das grandes citas galegas para os profesionais do campo. Hoxe os protagonistas eran os futuros gandeiros. Noelia Casariego. Pois si, esta mañá todas as olladas estaban postas aquí no concurso de xóvenes manexadores de gando no que participan rapaces desde os 9 anos. Moitos deles aspiran a seguir o legado dos seus pais, a vida no campo, coidando dos animais e prepáranse desde moi novos para ser os mellores gandeiros. A Moesmu é a feira por excelencia do sector agrogandeiro na provincia de Lugo. Este ano batendo todas as marcas. Hai presentes 19 gandeirías e tamén exhiben a máis de 140 animais. Tamén a exhibición de maquinaria agrícola, demostración dos oficios tradicionais e, como non, o concurso de gando frisón. A mostra Exposición de Muimenta tiña esta mañá dúas actividades destacadas, a poxa de gando selecto e o concurso de manexo para xente nova. Alejandra, de 8 anos, é unha das participantes máis novas. Leva concursando desde que tiña 3. Me gusta moito elexir as vacas, preparalas, pelalas, bañalas
e despois pasealas. Que me gusta bastante a xenética, criar as miñas propias xatas, traelas e demostrar o que crío e o esforzo que ten todo detrás, pero a verdade é que pelar tamén me gusta algo, pero manexar aínda máis. Meu pai leva, en plan, sempre estuvo aquí, entón eu desde moi pequena levo manexando sempre. Este sábado celebraba o seu concurso de gando frisón. Gañouno esta vaca, chámase Barney e é dunha granxa de Santa Comba. Este animal que gañou onte pois ten 4 anos e leva separada do resto con alimentación especial e con outros cuidados, pois leva 3 anos xa con nesa preparación. É como un atleta de alto rendimento e está pois eso, con alimentación moi cuidada. A Moexmo alcanzou este ano o seu récord de participación con 19 ganderías inscritas e 142 animais. Desde hai xa 42 anos é unha das citas destacadas no calendario de feiras agrogandeiras en Galicia. Onde as novas tecnoloxías dominan o noso día a día, son moitos os que queren que as tradicións sigan vivas. Un exemplo son os cursos de cestería de Cortiza de Bimbio que se imparten en moitos concellos da nosa comunidade co obxectivo de que esta arte pase xa ás novas xeracións. Nunha época onde a xente tende a comprar todo feito, quedan aínda moitas persoas que siguen facendo cousas coas súas propias mans. Un exemplo son as cestas feitas con Bimbio, unha materia prima fácil de obter na nosa comunidade. É un material increíblemente flexible, se pode conservar en seco, o sea, o podes traballar ahora recién pelado en verde, pero logo podemos conservar e cando, imagínate, o próximo inverno quero facer algo con el, o podo volver a meter na auga, e podo volver a que este flexible e podo traballar con el. Para aprender a traballar co Bimbio existen moitas propostas na nosa comunidade. Son moitos os profesionais que organizan talleres para que a tradición siga viva. Me parece un arte bastante bonito y quería aprender, quería ver cómo lo explica y participar del taller. Encántame, estou encantada con este material que é precioso, está vivo e estamos obtendo material para cestear, fenomenal. E aínda que poda parecer o contrario, cada vez son máis numerosas as iniciativas para que este tipo de oficios e materias primas formen parte das nosas vidas. Danlle a volta a unha situación de desaparición para revivir unhas artes olvidadas pola poboación xeral nunha época onde as novas tecnoloxías dominan o noso día a día. Estamos sempre cas pantallas, o tema digital, eu creo que poder traballar cas maus, ter o placer, non? De poder incluso obter o teu propio material, non ter que ir a comprarlo, o sea, podértelo ti e poder traballar con el, eu creo que eso enche pois a alma, non? Outro punto positivo deste tipo de iniciativas reside na vida que lle dá aos povos. O nacemento de asociacións que traen este tipo de talleres atrae a moita xente a visitalos. A verdade que é un gusto ver que efectivamente hai interese por parte da sociedade en actividades relacionadas coa, eu diría xa coa nosa cultura, non? Co saber ancestral, ten moi boa acollida. Recuperación de tradicións e decoración feita a man para as nosas casas. Todos son ventaxas nestes cursos de cestería feitas con cortizo de Bimbio. Coa primavera, os xardíns locen floridos e brillantes no seu máximo esplendor. Non é fruito da casualidade, non é só plantar e xa está. Mesmo agora, na primavera, hai moitos traballos pendentes para que lozan a súa mellor cara. A alfombra floral dunha cerdeira xaponesa en plenitude conduce aos 1.600 metros cuadrados do xardín que desfruta Isabel desde hai 16 anos. Os días olleiros sentaronlle ben, pero na primavera sempre hai traballo por facer. Un tempo, di, terapéutico. Limpeza de todo o que morreu durante o inverno, cortar a erva, escarabichar un pouquiño na terra para que respire un pouco, de plantar tamén as semillas e algunha florciña de tempada, e tamén hai algunhas cousas que hai que podar xa. Concibe o xardín como un cuarto máis da casa de marzo a outubro. 3/4 partes do ano o xardín forma parte da casa. Por iso foron previsores á hora de mercar os mobles de exterior. Son de ferro, porque pensamos que é o máis axeitado para un clima tan húmido como o noso. Temos tamén algunha cousa de madeira, pero madeira tratada. Gasta tempo a gusto e gasta carto sobre todo en tecnoloxía para sortear as tarefas máis escravas, como cortar o céspede ou regar, os investimentos máis caros. Asegura que con planificación previa non é caro manter un xardín. A novatada non acordarse de que os árbores medran, de que os arbustos acaban tendo un tamaño xeitoso, o erro máis frecuente é plantar as cousas demasiado xuntas. Despois dun duro inverno, recolle o froito das horas e do esforzo investidos. O xardín falle o agasallo da súa mellor cara.
Encher o depósito do coche cada vez é máis duro pro peto. Non deixan de subir dende o inicio da guerra os precios e os usuarios seguen considerándoos moi altos male as medidas do goberno, Demetrio. Si, é dese encarecemento constante non se libran nin este tipo de gasolineiras, as coñecidas como as low cost, que marcan uns precios bastante inferiores habitualmente ás estándar. Hoxe, de media, en Galicia, o precio estándar do diésel sitúase alrededor do 1,85 €, 1,90 €, mentras que a gasolina está alrededor dos 1,50 €. Unha situación que non parece ter aínda unha parada, que continúan oscilando, eso sí, sempre a alza. Así que, como dicía, desencher o depósito agora mesmo supón un esforzo para moitas familias económico. Grazas, Demetrio. Pois ata aquí o Galicia Noticias. Grazas por escollernos unha vez máis. En nada ven o telexornal con máis información do día, pero antes quedan con Loli Gómez e a previsión do tempo. Que pasen boa semana.